E hoxe vamos a falar de la facilidad ou dificultad que persoas diferentes tienen para perder peso. Moita xente até faz unha dieta bastante adecuada, até comen pouco e se encontran con unha gran dificultad en perder peso. Isto se debe a dois factores. Uno é o componente genético. Non todos temos a mesma capacidade de quemar. Há persoas que de por sí queman pouco e entón o alimento engorda máis, e outros que cando comen menos parece que o organismo se adapta a menos comida, disminuye o metabolismo e tamén enlentece o período de perder peso. Por outra parte, há aquellos que realmente entienden que a dieta é non comer ou comer pouco e comen realmente poucas proteínas, pouca carne, peixe, ovo, proteína vegetal, e iso faz que o noso metabolismo fique máis parado. O sea, cando faça queira perder peso, tiene que facer unha alimentación que tenga os nutrientes suficientes, senón o seu organismo va a bloquear a perda de peso e va a facer que o proceso se torne moito máis lento. Siga mesmo as indicaciones e nunca menos de 1 gramo de proteína por kilo de peso día. Teña un fantástico fin de semana.